As voces de orixe natural son frecuentes nos animais. Un exemplo ben coñecido é o nome do paspallás, que é unha ave que canta pas pallás, do pimpín, que canta pim pim, ou da rula, que canta ru ru. Pero non son os nomes dos animais o que nos interesa neste caso, senón o que fan ou din se é de orixe natural. Os gatos mían ou miañan. As ovellas bean. As pitas cacarexan. E os pitiños pían. Os porcos teñen varias voces. De pequeniños cuincan, cuinchan ou currinchan, por iso se chaman ranchiños. De grandes poden gorlar ou gruñir, e mesmo acocorar. Os cabalos fan un ruído diferente do dos porcos, pero ao reproducilo con fonemas da linguaxe humana dan unha palabra parecida, pois dise que griñen ou griñoan. Tamén se di que rinchan, pero esta voz non é de creación galega, senón que deriva da palabra latina reiniclare. No vacún, as femias múan ou brúan, mentres que os machos burdian. Na zona da Fonsagrada, as vacas tamén poden abracar, que é voz natural, ou bradar, que non o é. Os burros hornean, pero a pesar de que en hornear hai un recendo ao i-o da voz que emite en realidade, esta palabra ten a súa orixe na voz xermánica horn, que quere dicir corno. Ou sexa que cando un burro hornea, toca o corno. Ben falado! Serven pra xogar e tráenos os Reis Magos. Xoguetes. Un lugar onde hai moitos animais. Granxa. Ves como sabes? Bomba, pumba, plaf, chas. Son palabras que representan o ruído de algo que cae. Chas, unha cousa que cae e escacha. Para reproducir o ruído que fai moita xente ou un motor temos a palabra run run. Para a risa temos jeje ou jaja. Para os espirros temos achín, achín. E para a tose, Rosalía de Castro utilizaba quenja, quenja. Para chamar por alguén dicimos ch, ch. Lembren aquela cantiga. Fun e peteiche na porta e non me quixeches abrir. Ao pasar pola ruada fixéchesme ch, ch, ch. Estas palabras que representan sons e que ao mesmo tempo reproducen ese son, os lingüistas chámanlle onomatopeas. E dende logo, os que as inventaron eran xente de oído ben fino. Abur.